Suelse ver nas praias, pero no Porto de Burela, o izado da bandeira azul tivo como protagonista o reinado Carmen, un barco antigo convertido en museo que mereceu o recoñecemento da Unión Europea pola súa promoción medioambiental. O barco museo dase precisamente pola calidad e a cualidad que tiñan e teñen os nosos pescadores, a nosa flota, cando se pesca o bonito. Respetas o produto, pescase de un en un, e despois almacenase de tal xeito que non se moleste e deixa sempre unha trazabilidade, unha categoría, unha fórmula extraordinaria, por eso se valora tantísimo. Autoridades asistiron a este acto simbólico capitaneado polo rexedor local, que tivo lugar no mellor dos contextos, o día no que esta localidade mariña exalta o seu produto estrela, o bonito. O bonito do norte pescado aquí na flota de Burela, incluso na flota tamén de Celeiro e do Cantábrico en xeral, pois dá lugar a ese bonito que todo mundo aprecia e paga e sabe que ten unha calidad que noutros sitios non hai. Moi importante para Burela e moi importante para toda a Mariña e para toda a provincia de Lugo. Foi e segue sendo o gran embaixador desta pequena vila pesqueira que creceu ligada a este manxar e do que se repartiron 3.000 kilos entre visitantes e veciños que puderon degustalo cociñado en tres modalidades. Un trozo de asado, un trozo de cocido e un trozo de empanada. Non sen antes pasar por esta mesa e as súas mans, as dos voluntarios encargados de limpar o produto antes de cociñalo. Estamos quitando as espiñas e todo isto, limpando un pouquinho, poñendo colocadinho na pota e despois pasa para outro sector que lle botan unha salsa pa despois xa metelo nas racións a xente. Moi pretiño desta carpa, na nave das redeiras, autoridades e visitantes puderon desfrutar dunha sesión de cata de aceite a cargo do andaluz actual campeón de España, Fermín Rodríguez. Valoras moi ben el aceite, el olor, diferencias los grados que hai, con unhas reglas simples que nos ha dado e la verdad é que está moi ben. O experto destacou e valorou o aceite galego. El aceite de gallego yo lo he probado en varias ocasiones porque me lo llevan al panel de cata y yo también viajo mucho, voy a la feria de Silleda y me llevan el que hay por Quiroga y por ahí, que es la zona que hay. Y bueno, son aceites que tienen una fuerza considerable, que tienen personalidad propia y que son aceites que a mí me han gustado mucho y me han llamado mucho la atención. A cata foi unha das demostracións que se puideron ver dentro da 14ª edición da Feira Produart, que organiza a Fundación Espomar e que aglutinou a 67 postos. É unha forma que a Fundación ten en esa línea medioambientalista de apoiar ese tipo de producción basada nunha forma máis ética de producir, entendes, non basada na cultura de usar e tirar. Pero a outra pata de Produart é a artesanía. Disto tamén se puideron empapar o visitante con demostracións en vivo de oficios tradicionais como o das palilleiras de Burela. La fama la tiene Camariñas, como es lógico, la fama la tiene Camariñas, pero nuestro bolillo no tiene nada que envidiar. Hay mucha gente de fuera, mucha gente que se interesa qué es lo que hacéis, cómo hacéis y que llama la atención. En definitiva, artesanía e produtos nun espazo polo que pasaron numerosas persoas en o que se valora a variedade. A mí lo que me gusta es que tiene una variedad muy grande tanto de jabones como de embutidos, como de los panes gallegos, que eso es increíble, y los pasteles gallegos, que bueno, pues yo es que soy de Madrid, lógicamente a mí todo esto me encanta. Tres días de festa para dar valor a este porto pesqueiro, un dos máis importantes do Cantábrico que leva con orgullo o nome de Burela e da Mariña Luguesa por todo o mundo.